Neste Centro de Recursos Educativos da ONCE en Pontevedra, 15 alumnos comezaron hoxe os seus exames da ABAU. Nós temos moita sorte a nivel galego de poder contar cun centro como este. Non hai outro sitio como este. Cando hai un estudante cunha adaptación complexa, ven aquí, veña de onde veña. Son unha parte dos 455 que en toda Galicia necesitan algún tipo de adaptación para realizar estas probas. Un dato que se incrementou case nun 37% respecto do ano pasado. Se necesitan ampliar o exame para poder ler, amplíase o exame. Se houvese que este ano non houve necesidade de pasar o exame a braille, pasamos o exame a braille. Se necesitan calquera cousa técnica, este centro é realmente excepcional para poder adaptar o que faga falta. O exame é o mesmo, que iso é o máis importante. Sara é unha destas alumnas que precisan apoio especial para realizar o seu exame. Vendemos e agarda a cadar a nota suficiente que lle permita cumprir o seu soño, ser profesora de Historia. Sufro de parálisis cerebral, polo que as meus capacidades a hora de escribir tardo máis que os meus compañeiros, así que cando descubrimos que podríamos facer o exame ao ditado, foi unha satisfacción para mí. Outros, como Adrián, só precisan dun espazo máis tranquilo para afrontar as probas. E Roy, pola súa banda, atopa neste centro os recursos axeitados para que a súa discapacidade visual non sexa unha desvantaxe. Para empezar, estou só e ademais teño media hora máis, como os de alumnos do NEA tamén, pero estou só. Molesta a luz e veo mal, entón necesito o exame máis grande. En algún caso o ordenador para ampliar algunha imaxe. Mateo e Diego son dous alumnos que precisan do ordenador para facer os exames, pero por causas ben diferentes. O primeiro padece dispraxia, un trastorno psicomotriz que lle dificulta realizar determinados movementos como a escritura. No caso de Diego, tivo que recorrer a última hora a este centro despois de lesionarse unha man xogando ao fútbol. Muy nervioso al principio, pero después cuando ya hice ahora el primer examen estoy mucho más tranquilo, no me cuesta mucho hacer movimientos como escribir o, por ejemplo, atarme los cordones. Y entonces necesito eso, hacerlo al ordenador, y también necesito algo de tiempo extra porque si no, porque me cuesta más. Tengo el brazo roto, no soy capaz de escribir, soy diestro, fue mala suerte, no sé. El último partido de la temporada en pleno mayo, justo encima. A pesares das posibilidades que se ofrecen a través deste centro da ONCE, hai familias que botan en falta probas máis adaptadas para os seus fillos e fillas. É o caso de Margarida, nai dun rapaz con síndrome de Asperger. No noso caso hai un informe do equipo específico de orientación educativa de Lugo, hai os informes de todo o profesorado que impartiu aulas en BAC, onde recomendan a adaptación das probas desde examen oral, que é moi fácil a día de hoxe gravar un examen oral e despois transcribilo, hasta o formato do exame, non variando os contidos, pero si o formato do exame que lles facilitaría a vida e non o sometería á tortura que se están sometendo neste momento. Os alumnos que se examinan neste centro son os que teñen necesidades máis específicas. A maioría dos 455 que solicitan algunha adaptación precisan máis tempo ou unha corrección de dislexia. Eles fan as probas nas chamadas aulas NEA e nos propios campus universitarios, pensadas para atender as necesidades específicas de apoio educativo.